son Marcos Íñiguez, interpreto o papel de Jimmy Tyro, que é o fillo maior de esta familia. E o personaxe se podría definir como un fracasado na súa vida personal e profesional, e un produto dun fracaso tanto laboral, na súa faceta laboral, como na familiar. Ele vive nunha familia que ele considera fracasada en el concepto de familia, e ten unha serie de problemas pues, tanto adictivos como de relación co seu pai, co seu irmán, co súa nai. E pouco máis. O que ten en común este personaxe coa miña persona pois é basicamente que de alguna maneira todos temos algo en común con todo o mundo. Non é necesariamente igual que a min, nin se parecen nas formas ou na peripecia da obra, pero de alguna maneira todos temos puntos comuns con os personaxes. O proceso, pues de momento, ainda está nunha fase de creación, de interiorización dos personaxes, e está, bueno, pues, resultando pues, dificultoso, e esperemos que satisfactorio e pouco máis.